A alta demanda de prazas para os campamentos de conciliación de Outes fixo que algúns solicitantes quedaran en lista de agarda. Están dirixidos a nenos de 3 a 16 anos e organizanse en 5 quendas con máximo de 50 prazas en cada unha. O campamento de verán, que como ven celebrándose nos últimos anos, pois cubre todo o período estival, neste caso dende o 22 de xuño ata o 8 de setembro, justamente, bueno, pois o día seguinte, comeza o día seguinte de rematar o colexio, o calendario escolar, e remata o día anterior a iniciarse no próximo curso, non? Bueno, son 5 quendas nas que temos un máximo de 50 rapaces por quenda. En este caso, houve algunhas persoas que quedaron na lista da garda porque temos unha demanda cada vez máis elevada e veremos como finalmente, pues sempre hai persoas que non acaban ou non se inscriben finalmente, pero bueno, o que estamos comprobando é que é un servizo que está tendo moita aceptación, moito éxito e sobre todo que é necesario, non? Desenvolveránse nas instalacións do Colexio da Serra en horario de 8 da mañá a 4 da tarde. Vais a celebrar nas instalacións do colexio daqui, do CIP de Outes, aquí na Serra de Outes, e ten un horario de 8 da mañán a 4 da tarde. É un período, un horario que permite, creemos nós, conciliar a aquelas familias que o necesiten. É certo que algunhas familias non utilizan todo pois este tempo, estas 8 horas, pero bueno, consideramos que é o necesario para facer unha política de conciliación como é debido. Ademais das actividades lúdicas, a celebrar no propio centro desenvolveránse excursións e saídas a outros espazos de lecer do Concello.